O Trail de Lousame foi un dos grandes protagonistas da segunda calda do Trail Running de Galicia, celebrada en Ourense, ao recibir 2 premios de primeiro nivel que recoñecen a calidade e o traballo organizativo da proba. O evento foi distinguido como trail con mellor xestión e equipo de seguridade e tamén pola súa excelencia organizativa, uns galardóns que entregou a Federación Galega de Atletismo. Ademais, o speaker da carreira, Pablo Ríos, foi recoñecido como mellor speaker de trail de Galicia en 2025. Os premios foron recollidos pola tenente de alcalde de Lousame, Silvia Grafojo, quen destacou a aposta polo deporte e o esforzo que supón organizar unha proba deste nivel nun concello pequeno e rural. Aproveitou ademais para agradecer especialmente o traballo do persoal municipal, da rede de voluntariado, de Protección Civil e da Cruz Vermella, así como o apoio das administracións e empresas colaboradoras. O xurado puxo en valor unha organización que cumpre cos máis altos estándares de calidade, cun impacto positivo tanto no deporte como na sociedade e no medio natural. A edición de 2025 foi a máis multitudinaria da historia do Trail de Lousame, con 512 atletas, un 19% máis que o ano anterior, e cunha participación récord tamén no trail curto. Un crecemento que confirma a consolidación da proba no calendario galego. Un recoñecemento que reforza o Trail de Lousame como referente do trail running en Galicia, tanto polo nivel deportivo como pola súa organización.